carnaval. ¡Cuánta gente! ¡Qué bien! ¡Ya llega el carnaval! ¡Qué chuli! ¡A bailar! ¡Bien! ¡No me lo pienso perder! Estamos muy contentos, qué bueno. Estamos muy contentos, ya llega el carnaval. Es tiempo de disfraces, ¿qué haces? ¿Qué haces? Es tiempo de disfraces, ¿y tú qué te pondrás? Me pongo una peluca, me pinto la nariz, así seré un payaso, nos vamos a reír. Me pongo una peluca, me pinto la nariz, así seré un payaso, nos vamos a reír. Estamos muy contentos, qué bueno. Estamos muy contentos, ya llega el carnaval. Es tiempo de disfraces, ¿qué haces? ¿Qué haces? Es tiempo de disfraces, ¿y tú qué te pondrás? La barba colorada, un parche me pondré, así seré pirata, los mares surcaré. La barba colorada, un parche me pondré, así seré pirata, los mares surcaré. Estamos muy contentos, qué bueno. Estamos muy contentos, ya llega el carnaval. Es tiempo de disfraces, ¿qué haces? ¿Qué haces? Es tiempo de disfraces, ¿y tú qué te pondrás? Me pongo un sombrero, la escoba montaré, así seré una bruja, qué susto te daré. Me pongo un sombrero, la escoba montaré, así seré una bruja, qué susto te daré. Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Je, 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 je. Vem Magalenha Rojão, traz a senha pro fogão, TTT coração. Hoje é um dia de sol, alegria de xodó, meu dever de verão. Vem Magalenha Rojão, traz a senha pro fogão, TTT coração. Hoje é um dia de sol, alegria de xodó, meu dever de verão. Je, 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 je. No entiendo por qué razón las comidas más sabrosas, según los médicos, son siempre las más peligrosas. Naquele tempo que vivia lá na roça, com uma filha na barriga e outra filha pra criar. Calango, lango do calango da pretinha, tô cantando essa mudinha pra senhora se lembrar. En este, o 12 de febreiro de 2021, eu, o neto Juanete, recito o meu testamento antes do último banquete. Estando eu en perfecto uso de todas as miñas facultades, xa fixen un testamento coas últimas bondades. Antes de que eu morra e me converta en borralla, vou repartir o agasallo entre toda a rapazada. Maiores e pequenos escoitade con atención e ide tomando nota das miñas últimas intencións. Aos de infantil déixolles un saltarín para que salten e salten e non teñan fin. Aos de primeiro e segundo regálolles un boneco para que se acorden de min, Juanete e o Meco. Aos de terceiro e cuarto doulles algo de cartos para que poidan comprar uns novos zapatos. Aos de quinto e sexto regálolles unha outra Alexa para que bailen TikTok e sigan facendo festa. A profe Celia entrégalle un botiquín para que poida curar aos meninos de infantil. A profe Sonia doulle unha porta para vidrio que sexa máxica e que lle recolla os libros. A profe Almudena regálalle un secretario para que non ande sempre de arriba para abaixo. Ao profe Óscar doulle un premio ao mellor profesor de todo o colexio. Ao profe Abel entrégolle unha colchoneta para que, de cando as clases, se poida adentrar nela. A teacher Celia doulle un viaxe a Inglaterra para que vaia en avión e disfrute daquela terra. A profe Carlota entrega unha pelota para que xogue cos nenos a bota e rebota. Ao profe Orlando regálalle un lacón para que coma cos grelos, xa que é moi lambón. A cociñeira regálalle unhas cazolas para que nos cociñe sempre patacas con cacholas. A profe Alba regálalle unha presa de pavas para que faga o caldo e non se esqueza de botalas. A Manola doulle un lote de orellas para que se coma e coma e se encha delas. Ao profe Judith regálalle unha cesta para que os seus alumnos poidan bailar nela. Nenos e nenas, así remato o testamento. Agora xa podo arder a gusto e contento.